Que tal, señoras e señores? Son as 6 menos cuarto, cociña en directo na Televisión de Galicia. Prendemos a cociña da TVG e chamamos, como non, aos nosos cociñeiros, porque a receita é cousa vosa, pero os cociñeiros son vos e poñémolos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles. Que pasa? Hoxe é un día feliz para min, pero é un día ainda máis feliz para Xulio, porque están as súas pequenas aquí connosco, por favor, esas dúas rapazas aí no sofá que son as fillas de Xulio. Un aplauso para elas. Mira que vermellas están, Ai, que vermellas. Saudade, saudade á cámara, saudade á cámara. Hola, hola, aí está. E ademais, como vedes, temos público en directo no programa, que sempre é maravilloso. Outro aplauso para o público, por favor. Que gusto dá ter xente sempre aquí no programa. Que gustazo. Bueno, dá má idea de que Xulio ven polas nubes, ou non? Sí. Ves polas nubes, non? Sí, bueno, veño pola autopista da Coruña, pero... Sí, tá a cara, Tá a cara, tá. Trouxeches as nenas, vas gañando, eu non sei, que Trouxe as nenas, vou ganar... Vas gañar? Home, claro. Que vai ser o próximo? Traer a alguén de Silleda aquí? Pois, a ver, quen sabe? Quen sabe? E como ven, Merchi, querida? Eu veño moi ben. Veixote contenta pa palmar. Veixote bastante contenta. Dixo nada. Como non? Como estás, ben? Ben, Sí? veño, sí, contenta a xogar e a gañar, se pode ser. Veixo que temos moita froita de temporada por aquí, Dame a idea de que vamos facer algo bastante interesante. E fixadevos, que nos vai traer Lola de Silleda? Pois mira, vou mandar unha receta de piña que a mí sale riquísima. Eu fago un caramelo e despois as piñas, metos así ali no caramelo, botolle un pouco de fariña no molde por debaixo e despois poñolle as piñas. Botolle a mezcla encima, horneo, aí 45 minutos ou así, dolle a volta e despois queda así por encima, poñolle unhas cereixiñas así no huecos da piña e queda riquísima. Espero que vos guste. Ai, fixadevos que froita maravillosa de temporada. Además, Sandía, que a cara que está, tuven que deixar un riñón para poder facer o programa de hoxe. Porque co cara que está, mi madriña, Xulio, como é iso de que ven alguén de Silleda hoxe? Non sei. Voto comprado. A min que me registren. Cando éramos pequenos sempre se dicía iso de árbitro comprado, partido regalado. O sea, hoxe ves... Hoxe perdo, cierto, xa verás. Coñeces a señora Lola? Sí, sí. Xa non oculta! Xa non oculta! Para que vou ocultar? Mira, non viría, por exemplo, no coche contigo ou algo así. Xa che digo. Pois sí. Que dixo? Trouxena eu pa... O que me faltaba, xa Está está un moi caro, escándalo. está moi caro. A gasoil está moi caro. A autopista está... Xa. Compartimos gastos. Ainda por riba traería la gratis. Home, caro. Ves, bueno, quides cociñar? A ver, Xulio, contame. Bueno, pois eu xa que la trouxe unha tarta de piña, eu vou facer unha de albaricoque. Como lo ves? Total, como xa ten ganado dalle, sabes, xa, veña, ala. No, pero vou facer dous procesos moi sencilliños. Vai ser un resultado moi chulo, xa verás. Vale. Unha tarta tradicional. Tarta de albaricoque, a ver que é o que unha vai facer froita de temporada. a nosa querida Merche. Eu vou a facer algo con piña, como Lola. Lola propón unha torta de piña e eu vou a facer nestas copiñas unha mousse de piña, moi fresquiña. Levanta as copiñas aí para que se vexa Moi máis. rica e moi fresquiña para o día de calor que é de hoxe, refrescar un pouquinho. Está guai, porque ti utilizas piña e el fai a tarta, pero ningún fai o que dixo Lola, non? Ningún dos dous. Bueno, pois imos comezar a prenderlle lume ás cociñas, non sei se haberá moito lume hoxe, pero bueno, vamos a prender lume ás cociñas do a voltas co prato e imos ver o que fai. Xulio, veña, Bueno, dalle aí. vou empezar por facer un caramelo. Vale? Ai, caramelo. Atención, Caramelo. xente da casa, caramelo caseiro. Moi sencilliño. Como se fai? Azúcar, uns 300 gramos. É que eu, a única vez que eu intentei facer, queimeino. Claro, pero mira, vamos a botar un chisquiño de auga, O sea, azucre, un nada de auga, un pouco de auga. que humedezca un poquinho. O secreto do caramelo é non tocalo, vale? Vale. Que se vaya facendo Que secretazo, Non tocalo, non remexelo, non facerlle Nada. nada. Claro. Mentras tanto, E mentras tanto, pues, podo ir abrindo os albaricoques, se che vale, parece. pues abre os albaricoques. Albaricoques, que é unha fruta moi rica de tempada, por eso optei por el. Mira, ábrese moi faciliño. Vale, pero cantos albaricoques lle botas a túa Pues vamos cubrir a torta de... O sea, toda a base de albaricoque. Claro, porque Eu vou facer unha tarta tatén.
Ah, vale. Eso é moi típico ali ao baixo no Rosal, onde teñen os Mirabeis tamén. Ten a torta de tin de Mirabeis. É verdade, é verdade. Ah, vale. Pois que che iba a decir eu? Vai ser unha torta destas de ración para media persoa? No. Ou vai ser unha torta como mandan os cánones da cociña galega? Eu aprendo os meus errores, cañotas. Máis que nada porque o equipo xa me dixo que non chega nada, que son un cutre. E cal é o molde de hoxe? O molde é a propia sartén. Vai ir na propia sartén o... Como tixola? Na tixola, perdón. Tixola ao forno? Tixola ao forno, a tope. E es máis raro... Que non, que se fai De así. verdad, é rarísimo, Isto non inventei eu. Eu creo que Eso sí. Lola, ata coñecéndote, vai dicir faltalle unha pataca po kilo. Sí. Ou non? Mentras abres os albaricoques vamos ver a Merche, a ver que é o que quere facer. A ver, Sabes que a tatín é un error. Naceu por error. Unhas señoras que fixeron a torta, puxeron a froita e deronse conta despois de que a base non a puxeron por baixo, entón a puxeron por riba. Deronlle a volta, quedou ben, e a partir de eso colleron o apellido delas, Tatín, que eran Tachén, que eran francesas, e a tarta Tatín é por iso, polas señoras esas. aprende de historia gastronómica con Merchi, no voltas co prato. Sí, encántame cando contas estas cousiñas. Que vas facer ca galleta? Collín unhas galletas, así 6 galletas destas de tipo digestive, porque desfanse moi ben. E ademais son galletas moi ricas. Correcto. A min gústame moito. Podes comer, queres comer unha? Ahora non me apetece, eu prefiro esperar. Despois falar coa galleta, claro. Porque ademais empastan a boca, sabes? Empastan a boca. Pero a mí Mira. metelas no leite... Mira, ves, daslle un pouquiño co rolo, esa está desfeita. Entón aforras tempo e traballo. Está moi ben. Moi ben. E agora temos a manteiga derretendo. Que raro, neste programa manteiga. Home, se é un dulce, pois un pouquiño de manteiga non está mal. Sí, xa vexo xa. Dalle aí unhas voltiñas, tes derretida a manteiga? Queres que lle dea con algo? Cunha culler, por Veña. exemplo. Vale. Entón entendo que aquí, neste cazo, vas botar a galleta. Non? Sí. Vale. Temos como unhas 6 galletas e aí hai 40 gramos de manteiga derretida. Facemos así, Non está de todo, derretida. non pasa nada que derrete agora coa calor. E agora que fago? Estendo todo así? Sí, daslle voltiñas. Vale. Ti fas doces na casa. Moi poucos. Saxe, Moi mira poucos. que non fai nada. moito xeito non hai. Na, verdad, non teño moito estilo, dalle aí, sabes por qué? Porque eu vou chamar a Lola a ver que lle parece. Vale. A ver se lle parece que fas cousas ben ou non. Que pase, por favor, a nosa dona da receita de hoxe é comprada por Xulio. Lola, de Silleda. Un aplauso para Lola. Hola. Que tal, Lola? Bien. Veciña, non? Veciña, Claro, sí. coñecida. moito. Amiga íntima, incluso me Sí, chivaron por aí, sí. Sí, dixéronme que, vamos, complicado, os fines de semana comías na súa casa sempre. Sí, Os sí, domingos sí. todos, Todos verdad? os días. Todos os domingos, non falta un, Non falta un. Verdad? Tomo Podedes vos vermú abrazar, dela. incluso, si queredes. Abraza aí a Lola. Aí está, Tomo mira. eu. Ves, canto se queren, ves. Tomo eu vermuna dela, Todos... que non é o mesmo. Así non vale, Bueno, Lola, que sí que o coñeces, pero gusta o programa. Sí, moito, desde o principio hasta o final. Así me gusta, que che guste o programa. Sí. E vas votar a Julio ou vas votar a... Tengo que mirar, a ver. Así me gusta. O que máis me guste. Así me gusta. Eu son sincera. Ti vas ser sincera, Sí, ante sí, todo. sí, Pon a ante man no todo. peito. Ante todo. No micro no peito. Ai, aquí neste. No peito. E di, xuro, Xuro. por Silleda Por Silleda e pola súa comarca e pola súa comarca que vou dicir... o que máis me guste. Aí está, un aplauso para ela. Aí está. Veña, imos ver o caramelo de Xulio para que nos conte. A ver, vente con nós. A ver, Xa Xulio, Está collendo xa está bo color. empezando a Sí. coller color. Sí. recordemos que só levaba azúcar, 300 gramos, non? 300 gramos E un de pouco de azúcar agua. e un poquinho de agua para merecela solo. E agora, según vaya dourando, vou botar, como non, un poquinho de manteiga. Que senón, Xa eran moitos días. ves como vai collendo. Ves? Lola, que che Sí, parece? no, este está de facer? quedando moi ben, ten que llegar a mar de color. Claro, entón, cando colla o color necesario, vou mesturar a manteiga e vou colocar xa os albaricoques. É totalmente distinto ao que dicías ti no vídeo. Sí, pero é parecido. O sea, pero ti parecece ben. Sí, moi ben. Sí, porque eu estaba un pouco nerviosa, Sí, un non pouco te raro. preocupes. Non tens que estar nerviosa aquí, que estamos en familia. No, Total, No, estaba mar no vídeo. Coñécelo de toda a vida. Sí, no, por él Sí, nada. Por él Sí. nada. Eu sei que ele fai ben todo. Xa. É bo rapaz, Gracias, verdad? O rapaz, o cociñeiro, Ves, dá gusto velo. o cliente, Ah, bo cliente, persona, eh? todo. Vaya.
Ti vai contando así cousiñas. Normais. Bueno, por certo, recordarlle á xente da casa que pode chamar, pode comentarnos as receitas, pode facer o que queira. Temos aí o teléfono do programa, chamades e comentades o que queirades sobre Xulio, sobre Merchi ou incluso sobre que Xulio trae a xente de Silleda. Podes comentar o que queirades. Se vos dá vergonza iso, pois decídelo tamén. Non pasa nada, vos chamades, por certo. Sempre dicimos, repartimos cartiños, 50 euros primeiro, 50 despois, así que estade moi atentos ao que pasa no A Voltas co Prato. Vamos a ver agora a Merchi, porque xa Xulio xa... Vinde. Xa está. Xa el xa está. Sí, el xa está. Pois veña, vamos sentar. Xa está controlado. Ai, Dios mío. Eu tamén quero gañar. Merchi vai usar o batedor. Aquí hai Vale, galletas vale. con un pouquiño de manteiga. Sí. E agora imos bater como 5 rodas de piña para mesturar despois coa nata que imos Vale, montar. pero non fales mentras bates, se non se escoita na casa. Vale? É que non podes falar, sabes? Claro. Dalle aí, veña, dalle aí. Ese é moi escandaloso. É que fai bastante ruido a batedora, é verdad? Sí, sí. Listo. Xa está. Listo, xa está. Xa está. Onte o mexillón costaba máis. A Xa piña sí non que che costa nada. costou, Creo que lle tes que facer un pouco a pelota a Lola. Queres probar un pouquiño? Sí. Bueno, mira, ves? Ahora proba un pouquiño a piña, a ver se é unha boa piña. Pois veña, dalle aí piña a probar a Lola. A miña piña xa me Que a piña non é moito de Gusta temporada. a piña? Me encanta. Ah, vale, ves, mira que ben. Ves como é verdad? Está rica. Está boa. A piña agora Pois está a para os tarta fago. Claro, para os antollos, temos piña todo o ano nas Sí, latas. É certo, é certo. Bueno, Lola, quero que vayas ao noso Sí. sofá dos sufridores, Moi ben. séntate ali. Vale. Ademais vas de azul E vou como o sofá, sufrir, ves? claro. E vas sufrir E un vou pouquiño. sufrir un pouquiño, Bueno, pois bueno. séntate ali. Moitas Vale. gracias por vir. Un aplauso para Lola, por favor. Eu vou Ai. buscar a nata. Vou buscar a nata neveira. Espera, meu home, estás botando os albaricoques sin que eu vexa como botas os albaricoques? Estaba esperando por ti para votar os últimos. Ah, os seus dous últimos. A Mira, ver, ves. aí vemos os albaricoques de Xulio. Están os albaricoques, Que os vexen na casa, correcto. están encima do caramelo, ca mantequilla. O sea, que Auga só e os azúcar póñelos así, na máis. e mantequilla. Na máis. Este é o primeiro paso. E agora separamos aquí un poquinho para que enfríen. Que quede no calor da tixola, Que se van facendo por no dicirlo calor da así. tixola. Bueno, pois mentras se fan, creo que temos unha chamada, alguén que Vale. quere comentar as receitas. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Do barco de Valdeorras, non? Sí, son de aquí do barco. E con quen falo? Son Laura. Laura, pois a ver, contame, Laura, ti eres moito de doces, gustanche as sobremesas ou non? A ver, sempre llegar dun oco, a verdade. Xa, ti eres destes de cando vas aí a un restaurante ou tal, dis, aínda queda o postre. Sí, sempre. Aínda a queda... verdad. E cal é o teu postre favorito, todo isto? Uf, calqueira tarta que sexa así fría, destas de queixo frío, encántame. Ah, non será de queixo de Arzúa, non? Por casualidade. Mira, pois esa ainda non a provei. Ah, pois mira, tens que probar a tarta de queixo de Arzúa. É moi importante probar esa tarta. E os albaricoques gustanche? Sí, a verdade que sí. E a piña? A piña un poquinho máis. Un pouquiño máis. Sí. Entón eu creo que vai gañar Merchi segundo o que dis ti, porque fai de piña. E porque Depende ademais que diso faga ca piña. que lle gustaba frío, e que a cousas frías agora no verán coa calor que É fai verdade. entran moi ben. Entran moi ben. Porque ti este vas a servir frío ou quente? Isto vai quente, vou recomendar que acompañe cun xeado. Laura, moitas grazas por vernos. Tens que vir un día por aquí, Sí, cando queirades. Vale, veña. Un Moitas bico grazas. gigantesco. Chao, Igual, chao. hasta logo. Veña, Julio, contame, a ver, como vas agora con isto? Pois mira, ahora teño que ir polo seguinte paso. Vale. Isto xa está repousando. Vale. Moi ben. Entón ahora vou facer outra, a segunda receta sencilliña. Molesto? Molesto? Pois mira, eso despois. Que Vale. mentres tanto, vou ver o que fai Merchi. A ver, Merchi, Pois vou contigo, por que? xa está facendo ruido. Mira que velocidade, Xa está facendo ruido, é increíble, Que queres que faga? Mira, Cousas ricas, mira, a é veces? moitísimo mellor o que vou facer agora. Mentres ti bates, vamos ver que é o que pensa Galicia da froita de temporada, das tortas, dos doces, do que nos gusta todo. Galicia, que pensas de todo isto? Non quero escoitar. Galicia! Sandía, cereza... Fresas o manzana, depende. Buena pregunta, diría la naranja. Aguacate es muy sano. ¿Es verdura? Sí. ¿Es fruta? En general busco las frutas de estación. Un
poco de tarta. Non son moi de tartas, son máis de bizcoitos. A mí me gusta hacer bizcochos con manzana. Con zanahoria lo he probado también, está muy rico. No sé hacerlo, pero tengo ganas de aprender. No somos muy de postres, más bien de comerla en fresco. Un poco de batidos. En un bote y le paso la batidora y mezclo o con yogur natural o con leche. Cheados e cousas así fresquiñas. Me suena un montón, pero no caigo ahora que es el tatín. Que es una receta francesa que lleva mantequilla. Manzana como base y luego la masa por encima. La he probado, pero tampoco me gusta mucho. Es uno de mis postres favoritos, pero no lo sé hacer. Ai, que maravilla, froitas de temporada. A xente, como nos gusta ir ao mercado, falar coa xente, que nos contedes todo o que vos gusta comer e, sobre todo, que nos mandedes receitas. Merchi, que... Xa parei, No, é escoitei, que, xa paro. a ver, cando ti queiras, cando ti queiras eu sigo o programa. Que estás batendo? Estou montando a nata, intentando semi-montala, xa, menos que montala, pero aínda así non dou. No, non che sal para arriba. Sí. O importante para que monte é que estea ben fría. E o azucre bótase cando se acolle estas burbulliñas e cando se bota o azucre. Mira, Acabo de botar. Despois, cando acabe o programa, vamos quedar ti máis eu coa realizadora do programa, porque lle encanta o ruido que fas. Xa imagino. A realizadora quérete moitísimo. Xa. Sí. A verdad, Que ten fago? paixón por Sigo ti. montando, non monto? Monta, home, monta. Ai, Dios. E ti que vas facer? Todos os días, Todos os días. Todos os días. Todos os días, É increíble. Eu vou facer pouco ruido, cañata. Vale, moi ben. Mira, Eso encanta nos que fagas pouco ruido. vou facer unha crema de laranxa con 3 ingredientes solo. Vale. Vale? Zumo de laranxa, fariña de millo e azúcar. Vale. Nada máis. Zumo de laranxa, fariña de millo e azucre. É o que vai facer el para a crema. Non? Por si acaso, zumo de laranxa, Por si acaso. fariña de millo e azúcar. E vos só decidime si ca cabeza ou non. Na casa cociña ou non cociña o voso pai? Sí, cociña, verdad? Bueno, outra dixo bueno, Dixo bueno. A outra é que está nunha edad que empezan a caer mentiras. Sí. Entonces empeza a mentir, non? Cociño cando teño tempo, se non teño tempo non. Claro. Pero son, sí que me gusta. E elas axudan tamén, Zumo de laranxa, Fariña de millo e azúcar. Pois veña, dalle Entón, cando mira, queiras. poñemos. Dalle cando queiras. Xa parei e non penso facer máis ruido. No, é que Xa non vou facer máis ruido. Non fagas máis ruido, por favor. Mira, Non nos interesa. Vou que dar fagas. medidas para esta tarta. 250 centilitros de... Mililitros, perdón, Mililitros de zumo de laranxa. 40 de maicena e 40 de azúcar. 250, 40 40 de maicena e 40 de azúcar. Eso O mesmo de maicena que de Eso azúcar. é, porque queremos que quede espesita. Entendo, bueno, Non ten mala pinta. lume bastante alto, Lume, home, quero que ferva. Claro. Entón, mentras eso ferve, un poquinho de zumo que separamos para humedecer a fariña de millo. Un pouquiño, botelle medio tarro. Bueno, o tarro moi grande tampouco. Tampouco, Todo. Pero non che fai grumos iso, non? No, mira como disolve. En Mira. frío non, se foran quente. Claro, Ah, vale. hai que disolvelo co zume frío. Vale. Ves? Dalle a probar. Quero probar. Mira, prefiero que fagades as tortas e despois, a que me estades dando de probar seguido, E teño unha liña que manter. Sí, a curva, non? A curva. Mira, ves como xa casi empeza a ferver? Sí. Pero mira que sencillo, podíamos haber cronometrado para ver que en dos que é minutos, superrápido, en 2 minutos temos unha cremiña. Isto sirve tamén para enfriala e comela como se foran natillas, que é super... xogas co azúcar, se podes, e senón sin azúcar, porque xa ten a propia naranxa o seu azúcar. Aproveitando que estás facendo isto, imos soltar a primeira pregunta de 50 euros. Que leva a crema de laranxa de Xulio? Que leva? Vale? Que leva? Acabámoslo de dicir, vale? Que leva a crema de laranxa de Xulio? Aí queda a cousa. Mira, ves, o zume de laranxa e o azúcar xa ferven. E agora voulle botar a maicena. Vale. Zume de laranxa, azúcar e maicena. Vale, Xulio, moi ben. Mira, e agora o que vai espesar enseguidita. A Ala. maicena axuda a que espese o zume de laranxa e o azúcar. Ajá. E se botas a maicena antes que o zume de laranxa e o azúcar, que pasa? Pois tes unha pastramada. Mira, ves? Xa está, Ala. xa está. O se espesou en nada, o se fixemos unha crema Expresa nun fervor, ves? como os que che falten a ti. Sí, Exactamente. e a ti, E a mí? e a os dous. E agora que faz? Bota enriba dos e agora, albaricoques eso é. ou... E agora o que vamos facer é botar un poquinho encima de cada albaricoque. Xa así, en quente. Eh? Quente así.
Sí, sí, así en quente, sí. Este ven aquí a ver se rasca. Home, non me estás facendo caso. Que Estou aí guai, esperando facer a mousse. Espera. O que fai é bastante curioso. Enche os ocos do oso do albaricoque. Eso é. Non? Claro. Vale. Donde había oso, nos poñemos Laranxa. laranxa, azúcar... Azúcar. Fariña de millo. Moi ben. Pois mentras ti rematas con esta decoración do albaricoque na tixola, a ver que nos conta Merche. Merche, vamos. Temos... Montouche, Montouche. Sí, non está montada de todo, está semi-montada, Vale. porque nas muses queda máis rico despois, máis suave, se a nata, un poquinho antes de que estea montada, para esa batedora. E ademais, como estabas todo o rato dicindo que facía ruido... Eu era por ti, porque che ali se ve máis rico, ves? Era por ti, non era por outra cousa. E estas son as 5 rodas de piña que estaban batidas. Vale. E agora remexemos, mira, bótame ti. Eu boto. Necesito unha man máis. E así, mira, vamos con Así? cuidadiño, sí. Pode ser un pouco máis rápido, se queres, así. Así? É unha mousse con moita piña, moi rica. Se vais a ver moito a piña, entendo. Sí. Vale. Porque Lola dixo que lle gustaba a piña. Xa. Se non lle gustara a piña, Non lle votarías. Xa. Votaríamos lle outra cousa, Sí, que? a ver se lle gusta a nata ou non. Imagina que non lle gusta. Ah? E aínda que sexa amiga de Julio, hai Ti que vas a facer intentalo. cousiñas que lle gusten. Claro. Ela xurou por Silleda e arredores. Mirei. Xurou por Silleda e arredores que ia ser o que lle dixese o corazón. Así que, aí está. Moi ben, moitas grazas. Nada, home, eu todo sexa porque janes dunha vez. Listo, Moi mousse de piña, lista. Perfecto, moi fácil de facer, moi sinxela para a xente da casa. Anotade, que é fácil de facer esta mousse de Merche, do Morraso. Piña batida Vale. e nata montada. E agora facemos as copiñas. Vasmo Un pouco, o sea, valo montar, vai explicando. Poñémoslle por debaixo un pouco de galleta, que levaba a manteiga, non? Que que leva mesturase un ca pouco de manteiga. manteiga, e por riba a mousse que leva a piña e Ola! nata. E para que quede ben asentadiña, vamos dándolle toques así. Moi ben, moi ben. Pois mira, mentre ti faz isto, creo que temos chamada de 50 euros. Imos ver quen está do outro lado do fío telefónico. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Con quen falamos? Con Aurelio, de Escarabote, Boiro. Moi ben, de Boiro, Aurelio. Pois, Sí. Aurelio, non sei se a ti che gustan os postres ou non. Hombre, pois sí. Eres A verdade larpeiro? que sí. Son bastante larpeiro, sí. Xa cando dixen se che gustaban, e dixen, hombre, pois sí. Sabes, xa dixen eu, ai, cuidado, Desde logo. Mira que boa pinta ten a mousse que está facendo Merche, Desde logo que sí. E o de Xulio que aire che ten? Bueno, é bonita, pero a mí particularmente, sin probarlo, xa me está gustando máis a de Merche. Ves, porque leva a nata, xa chovía eu, mira, escoitando a voz, xa sabía eu que eras dese tipo de larpeiros. É máis pareceme que a vexo máis profesional, porque ela xa traballou precisamente falando de larpeiro nun programa de larpeiros. Exactamente. O amigo Xulio de Silleda, pois, non sei, é a primeira vez que o vexo cociñando. na tele así nun... Pero dalle ben, dalle ben. Mira, Aurelio, vou soltar a pregunta. Que leva a crema de laranxa de Xulio? Mira que Xulio pode che dar 50 euros. Dimo. Bueno, pois, a parte do zumo de laranxa, pois leva fariña de maíz, leva nata, non? 40 gramos de azúcar. Azúcar, vale. Vou che dar por boa. Zume de laranxa, azúcar e fariña. Un aplauso. 50 euros que va para Boiro. Vale, gracias. Oiches, a nata levaba aquí Merche. Sí, é verdad, sí. Non a levaba el. Bueno, tes que vir un día por aquí polo programa, vale? Bueno, todo se andará, gracias. Vale, veña, un bico para ti. Chao. Chao, unha aperta. Unha aperta. Vou a levar as copas a neveira, que refríen un pouquiño. A neveira para refriar. E Julio, ti levas para o forno? Pero teño que terminar, estou esperando por vale, ti, pois senón, despois verán. Entón, que vas facer? Vou no cubrir con esta masa. Vale. Esta é unha masa follada. Vale. Sí, pilleino xa, Sí, pero sabes o que é, non? Hai nos no super, sí. Vale, Hai nos entón no super, simplemente, mira. Pensei que ibas poñer por arriba, pero non. Por arriba. Sí, pero pensei que ibas a sacar por fora da tixola. No. Metémola así por todo o lateral. Porque isto vai ser a nosa base. E isto canto tempo ten que estar no forno? Isto no forno 30 minutos a 180 graus. 30 minutos a 180 graus. Eso é. Pinchámola para que non se nos faga un... Para que non faga unha bola. Moi ben.
Pois veña, hai que metelo no forno, meu home. Pois vamos, cando queiras. Pois xa. Pois vamos. Pois xa, veña, vamos ao forno. Xulio metendo no forno a súa torta de albaricoque, aí está. Moi ben, pechar ao forno. Pecha, pecha. Sí que pincha. Bueno, pois mira, mentres ti recolles, eu voulle contar a Galicia unhas cousiñas sobre a froita. Vamos aló. Porque as maceiras son, sen dúbida, un dos estandartes frutícolas do noso país, pero ademais son unha boa produción de mazás. Tamén podemos presumir de cereixas, cirolas ou de amorodos. Agora, ademais, temos kibis, mirabéis, caquis, que chegan de outras latitudes e xa son máis galegos que o farrapo dunha gaita. Como ben sabedes, a froita presta case calquera hora do día, tal e como temos nos mercados, pero con ela fanse unhas lambetadas deliciosas. Batidos, non sei que me pasa hoxe, tortas, magdalenas ou macedonias. A min a verdade é que me sobran as ideas de como facer a froita de temporada. E, por suposto, se queredes ir de festa, en Redondela ou Marín, fanlle boas homenaxes á mazá. E se vos gustan as cereixas, ide a Tabelesar ou Paiosaco. Para comer kiwi, ide a Tomiño. E xa, se estades no sur, no Rosal, fanlle festa, xa sabedes, ao Mirabel, con esa torta tatén de Mirabel. Trabeime un pouquiño, pero, bueno, máis ou menos funo sacando, por certo, sabedes que están no forno e na neveira as tortas e teñen un aspecto maravilloso? Sí, pois se queredes ver o resultado, cando ten que ser? A volta de publicidade, en 5 minutiños, aquí, no Voltas co Prato. Xa estamos de volta na cociña en directo da Televisión de Galicia, son case as 6:20 da tarde e imos sacar as tortas do forno e da neveira. Estades preparados, rapaces? Sí? Vale? Voume colocar lentamente, cara atrás. Colocádevos, por favor. Temos unha torta de albaricoque no meu lado dereito, á esquerda das súas pantallas. E aquí temos piña con nata. No, unhas copas deliciosas de mousse de piña. Mousse de piña de Merchi á miña esquerda, á dereita das súas pantallas. En 3, 2, 1... Adiante, cociñeiros, por favor. Sacamos. Vamos aí. Xulio, non te me queimes, No. Que tes as nenas diante. Non te me queimes. Mira. Hola. Mira. Hola, mira a tua mousse, que bonita queda. Mira o de Xulio tamén, que bonito queda. Mira, tembla como Merchi. Tembla como Merchi. Tembla, o que tembla é esa torta que tembla demasiado. Está como un flanciño, verdad? Está chulipiruli. Como un flanciño. Sí. Ai, é isto como se come? Ahora teño que darlle a volta neste plato. Como a tortilla? Como a tortilla. Quero ver eso, Pois a ver o que sale. Sí, a ver o que sale. A ver, vamos ver eso. Xulio, por favor, non alíes que están as túas fillas diante. Non alíes que están as túas fillas diante. Non me presiones, cañota. No, é o que intento. Que están as túas fillas diante, as túas fillas nerviosas, mira, agárranse da mao as dúas, dicindo, ai, papá, por favor, vergonza en televisión, non, Papá, por favor. Ponte enriba do fregadeiro, enriba do fregadeiro. Ti crees? 1. Ai, non me atrevo. Dalle, home, dalle. Ui, que tensión ten o pobre home. Que non te agarrado ben, a ver. Non teñas medo, non teñas... Ahora está nervioso, Ahora puxese nervioso. Nunca se pon nervioso. Aí está. Vale. Un aplauso, dalle un aplauso, por favor. Claro. Gracias. Mira, as fillas aí, orgullosas. Que sea un pai. A ver. Mira. Torta de caramelo, albaricoque e a masa follada. Moi ben, Moi ben. Como lo ves? Que, Lola, non ten nada que ver co que pediches ti, pero... Bueno. Pero casi, Pero casi. Vente aquí, Lola, vente comigo. Vente comigo. E que a miña queda así. A túa queda así? Sí. Tal cual. Punto para Julio. Punto para Xulio. Está así de primeiras que ben. Sí, perfecto. Vela ben? De maravilla, me encanta, sí. Sí? Sí. Bueno, Está moi ben, Xulio, sí. por favor, vai cortando un anaco e vamos Moi polo ben. de Merchi. Vente comigo, Lola. Hola, mira o que está facendo esta Merchi muller, precioso, Poñendo Mira, froitas ponte aquí ao seu lado, ponte ao seu lado. Fresquiña, con Que froitas. elegancia, Como cheira a mente, verdad? Sí. Que cheira tes moitísimo moitos a mente. invitados na casa e non tes copas para todos. En lugar de copas, podes facela nunha torta grande, nun molde grande, desmoldable, que era tamén moi rica. Perfecto está. Pero, se tes escaupiñas e así, con galleta, coa mousse de piña que serve Más realmente a delicado. piña. Qué E coas bonito frutiñas queda, de tempada, cada día un diferente cada día, pois a fruta que teñas na casa, que teñas nese momento de máis rica.
Esta está coa folliña de menta que sempre lle dá aí un toquiño diferente. Estáche vendendo moitísimo Sí. ela para non apelar ao teu sentimento de silleda. Claro, pero eu vou ser sincera. Ti vas ser sincera, xurache Xo xurei. por silleda Por silleda. e arredores. É parte do estranxeiro. É parte do estranxeiro. Pois vamos facer a segunda pregunta. Venezuela, entonces tamén... Tamén? Pois por Venezuela tamén. Tamén. Cuidado, Claro. Cuidado, non é calcara cousa. Non é calcara cousa. Vamos lanzar a segunda pregunta do día de hoxe. Que leva a base de torta de merchi? Que leva a base de torta de merchi? Esa é a segunda pregunta para gañar 50 euros. Podedes chamar xa ao teléfono do programa. Se estivestes atentos, saberedes que leva a base da torta de merchi. Ai, que tensión. Momentos de tensión, agora sí. Non voltas co prato, fixadevos que plana tan bonito das dúas tortas ou dos dous doces que temos hoxe aquí. Uf, Lola, Buah. veciña de Xulio. Vou non ter moi complicado. Sí. Só estou vendo... Tamén tes aí o corazón dividido. Tamén. Sí. Porque tamén non darlle a vitoria a un da casa. Sí. Despois en Silleda vanche dicir, a ver, Lola. No, é que me linchan, Que te linchan? Línchanme. Ti crees? Quen é no? a Que vila a xente ten que rival? entender Cal é a cando vila está moi rival? rica. Cal é a vila rival de Silleda? Non ten. Non ten? Non tedes vila rival? Non. Hai algúns que queren, Home, pero... eu son del árbol da tortilla, o mellor da lá. Xa. Ahora a vila rival vai ser o morrazo, A partir de ahora. Ahora... Colócate aí, por favor, para probar. Aquí, Lola. Paso por diante? Pasa por diante, claro. Aquí é importante este. Aquí. ¿Qué? Aquí, por favor. Mira, tes un garfo que eres un... ¡Qué lío! Me está metiendo. Estamos te metendo Pero nun lío, xa. xa sei. No, ten xa sei. complicado porque ten boa pinta. Sí, é verdade que isto si. está Poñede vos cara precioso. adiante os dous. Aí está, esos dous. Vai probando, veña, que creo que temos unha chamada telefónica. Vai probando. Dios, Uf, que é tensión, unha pasada, que tensión. Lola, vai masticando, eu, mentras tanto, vou saudar que quero repartir 50 euros. Mari Carmen, desde Verín, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver, Mari Carmen, como estades por Verín? Que andades moi estes días mal? Sí, moi acalurados, con Bueno. fuego todo alrededor. Bueno, pois hai que leválo o mellor posible, vale? Moitísimo ánimo. Gracias, gracias. Bueno, pero nós queríamos che dar un regaliño, a ver se estiveches atenta ao programa. Pues a ver, se teño Vamos alá. suerte. Que leva a base da torta de merchi? Pues leva galletas con mantequilla. Moi ben! 50 euros que van para Verín. Mari Carmen, Gracias, maravillosa. gracias. Gusta o Gracias. programa? Encántame, eu que vixo todas as tardes. Pois tes que vir un día. Claro. Pues a ver se me animo e vou por aí. Vale, pois trae unha receita e ven por aquí, vale? Perfecto, gracias. Veña, un bico xigantesco para ti e para Verín inteira e para todas as comarcas que están sufrindo os lumes. Un bico enorme. Un aplauso Gracias. para eles tamén. Hasta logo. Bueno, ahora... Ai, Tengo que probar probaches a unha? leche, sí. E a outra? A outra Pois non. proba. Cucharilla grande para que podas Ao ir fondo. da baixo arriba. E que collas a frutiña que máis Ah, te isto, guste. mira, tamén ten que dar un manual de instruccións para probar, Sí, sí, o meu é máis sencillo, O dela é máis sencillo, dela. Está buenísimo todo. Uf, Sí. mide aquí, dá de mamán. Dá de mamán. Sei que o estás pasando mal. Sei que o estás pasando mal, Xulio. No, eu paso sempre ben, Pero Lola, de Silleda, ten que dar un veredicto. Outro cachiño As fillas de Xulio mirando para él. Hoxe pode ser o orgullo da familia ou pode ser a decepción. No. Verémolo Prometeu. en próximos instantes. Pobre Xulio. Xulio, non chores pase o que pase, Nós estamos contigo, Xulio. Lola, por favor, dime o resultado. Quen gaña hoxe? A quente. Xulio! Saltou a noticia! Tiño todo en contra! Pero Xulio conseguiu convencer a Lola, a pesar dos pesares, A pesar dos pesares, Están Lola? buenísimas, pero a mí a quente gustame. Gústache máis a quente, non? Sí. Pasáchelo ben? Sí, de maravilla. Disfrutaches no programa? Cando que irades volvemos. Pois a nós encanta nos terte aquí. Vale. Un aplauso para Lola, por favor, que se temos público. E un aplauso para os nosos cociñeiros, que son maravillosos. Son maravillosos, de verdade. Bueno, e dicirte a xente que a semana que ven, no Quen Anda Aí Verán, faremos unha boda. O luns vai haber boda no Quen Anda Aí Verán. Non digo máis, tedes que velo, o próximo luns, e tamén haberá moito máis a voltas co prato. Ata a semana que ven. Bicos, chao.